Agora imos ver os conectores para dispositivos de almacenamento masivo. Vale. Que é un dispositivo de almacenamento masivo? Pois un dispositivo de almacenamento masivo pode ser un disco. Vale? Por exemplo, pode ser un disco ou pode ser tamén un disco, que se chamaba antiguamente un floppy, vale? E da que isto xa está totalmente en desuso. Un floppy, un disquete, vale? Seguro que vos sona máis o disquete. Bueno, vamos a ver unha serie de conectores que existiron ao longo da historia, que podedes atopar en algunhas das placas, pero bueno, a día de hoxe podemos dicir que o máis extendido son o máis universal e o que traen todas as placas sería o SATA, pero bueno, por se vedes algunha placa antigua ou tal, vale, convén comezar pois por os primeiros, os IDE, vale? Os IDE que tiñan este aspecto, fixádevos, non quero dicir que é igual que o conector da fonte de alimentación, pero porque non ten demasiado que ver, pero sí que é un pouco a filosofía esa. Fixadevos que ten unhas características, ten aquí unha especie de oco, no que cando nos pinchábamos o cable IDE, o cable IDE, non sei se vos sona velo, é unha especie de faixa que levaba moitos fíos en paralelo, vale? Cunha terminación en plástico, en moitos casos de cor negro, cunha pestañiña, que a pestañiña indicaba para cara onde había que pinchar o cable neste conector, vale? Bueno, estamos falando, vedes os cables, estamos falando dos anos 80 hasta, bueno, os anos 2000. A día de hoxe xa vos digo, o IDE está totalmente superado. Fixadevos as velocidades de transferencia que ten, son velocidades extremadamente baixas, 133 megabytes por segundo. Bueno, son velocidades que están totalmente obsoletas. Pero bueno, o IDE ten a súa importancia, xa vos digo, por nivel histórico, porque foi un estándar utilizado durante moitos anos. E, bueno, xa vos digo, igual atopades pois, en algún servidor ou en alguna placa algo antigua, igual atopades IDEs, é interesante que se pode recoñecer, vale? Bueno, como vos dicía, a día de hoxe o máis normal é atoparnos con conectores de tipo SATA, vale? Conectores de tipo SATA que tamén houve unha serie bueno, houve unha evolución nos conectores de tipo SATA, tendo en conta as velocidades, vale? Tiñamos, bueno, convén dicir que un disco duro, por exemplo, por un lado tenemos o cable, bueno, imos comezar cos IDE. Os IDE, por un lado, tiñan o cable de alimentación, porque necesitaban electricidade, e por outro lado, tiñan o cable de alimentación, vale? As fontes de alimentación sacaban cables que se insertaban nas partes de atrás dos discos. Fixadevos nesta imaxe, vamos entrar para aquí dentro, fixadevos, este é un disco IDE, vale? É un Barracuda de 7200 revolucións por revolucións e, bueno, este sería o tamaño. 160, se non está ao revés, 160 GB, vale? Fixadevos, este é o conector IDE, vale? Aquí se conectaría esa faixa que vos comentei, que vai conectada á placa, vale? Neste caso teríamos dous cables IDE, unha primaria e outra secundaria, esta sería a primaria, vedes que pon aquí primary IDE, vale? E se conectan serían os datos. Pero por outro lado necesitamos alimentación, necesitamos corriente eléctrica. Entón, por outro lado, teríamos, este sería o conector eléctrico, vale? Do IDE, do disco, perdón. Nos, cando mercábamos unha fonte de alimentación, bueno, a fonte trae toda esta parafernalia de cables, vale? E se vos fixades, bueno, este sería o principal, o conector da fonte de alimentación, vale? Que vos fixadevos que ten seguidamente máis 4 pins, vale? Serían estes dous xuntos. E fixadevos, estes serían os conectores da fonte ao disco IDE, vale? Estes serían conectores da fonte ao disco SATA. Vedes que son diferentes, pero o cometido é o mismo, é proporcionar
electricidade a estes dispositivos, vale? Bueno, pois o SATA, bueno, pasamos deste conector a este conector, vale? E pasamos dos IDE, vale? Que tiñan este aspecto a este cable que xa vos sonará máis, vale? Hai unha serie de estándares que, bueno, que vos, por lo menos que sepades, que, bueno, tendo en conta o estándar de que falemos, pois temos uns anchos de banda. Fixadevos, que, bueno, supera ampliamente a velocidade de transferencia a velocidade do bus do IDE, vale? De nada vale ter un disco con unha velocidade, un disco SSD que teña unha velocidade se realmente o bus non permite traballar a esas velocidades, vale? Sempre se irá a velocidade do elemento máis lento, vale? Bueno, vedes aquí o que vos contaba. Por un lado temos o cable de alimentación e por outro temos o cable de datos, perdón. Como vedes, aquí, bueno, ves un pouco pequeniño, pero se buscades exemplos de placas base, cualquier placa base terá os conectores de tipo SATA, vale? Que serían este aspecto. É moi similar ao conector do que trae a traseira do disco, pero integrado na placa, vale? Despois aparecen os conectores MSATA, vale? Son unha especie de evolución, é como un híbrido entre un SATA e unha tarxeta de expansión, se vos fixades. Bueno, xa estamos falando de discos en estado sólido, supoño que todos sabedes a diferencia, inda que bueno, xa falaremos cando competa dos discos analóxicos ou magnéticos e os discos en estado sólido, o SSD. Pois, bueno, aquí temos un disco en estado sólido que sería moi similar a unha RAM, por exemplo, e se pincharía directamente nun zócalo especial na placa, vale? Que, bueno, pues ten unhas características que indicaría o estándar que estamos utilizando, vale? Como vemos, existen, bueno, van saindo diferentes revisións, vale? A 3.1, a 3.2, vale? Que vai dando lugar a estándares que xa son un pouco máis coñecidos por nós, vale? Estamos falando de, pois, por exemplo, neste caso, SATA Express, bueno, como comentaba, sería unha revisión de SATA. Dice utilizando PCI Express, que sería o conector que xa comentábamos. Bueno, fixademos as velocidades de transferencia, vale? Moito máis actuais bueno, totalmente incomparables coas anteriores, vale? E aparecen os conectores M2, que este seguro que vos sona, vale? Que o concepto é tamén similar, é unha especie de tarxetiña, este sería o disco, que se pincha directamente na placa, vale? Fixademos as transferencias xa son partíamos do IDE, que a versión máis avanzada de IDE eran 133 MB por segundo. Bueno, estamos co conector M2 en SATA Express empregando NVMe, pois temos ata 4 GB por segundo, vale? Que nos interesa máis de aquí, non nos interesa meternos demasiado en detalle. Bueno, si quedaríanos a parte de SCSI, vale? SCSI foi un interfaz de conexión moi famoso a finais do século pasado e quizáis comezo deste século, que, bueno, tiña unhas características que daquelas eran moi interesantes, sobre todo se utilizaban en entorno servidor, vale? SCSI tiña, bueno, por un lado, tiña tasas de transferencia máis elevadas, fixadevos, vale? Que chegábamos hasta 640 MB por segundo. Estamos comparando sempre con IDE, vale? Non con SATA. Incluso con SATA podía darse o caso de que fose superior, vale? En ese estándar, nese último estándar, vale? Pero tiña unha capacidade de que se podían conectar dispositivos entre sí, facelos como unha especie de encadeamento, vale? Que facía moi atractivo porque, bueno,
antiguamente os conectores non sobraban e, bueno, se queríamos ter entornos, pois, xa vos digo, entornos de servidor, con discos, con unidades de cinta, etc., pois era un xeito moi interesante de conectalos entre sí, vale? En esa especie de cascada ou en cadena. Vale, a día de hoxe, pois, bueno, non é que estén superados, o sea, sí que están superados, quer dizer, non é que estén, non é que desapareceran totalmente, pero, bueno, un estándar bueno, nunca foi demasiado, nunca estivo demasiado extendido polo seu precio, porque estaba reducido a entornos moi concretos, como xa vos comentei. Bueno, a día de hoxe, pois, que, bueno, que sigue sendo bastante complicado atoparse distribucións ou arquitecturas deste estilo. Vale. Bueno, por último, nada, simplemente mentalo que había conectores para disqueteras, vale? Semellantes, quizáis, os vistos aquí no SIDE, vale? Eran máis pequenos, pero, bueno, a filosofía era a mesma. Un cable con faixa para os datos e un cable de alimentación deste estilo. Bueno, por último, que me deixaba esta parte de aquí, bueno, simplemente que vos sone, vale? O sucesor de SCSI podría ser SAS, SAS, vale? Bueno, simplemente que vos sone cando vexades SAS, que sepades a que se refire, non imos entrar moito en detalle, porque, bueno, xa vos digo que son tecnoloxías que bastante específicas, tecnoloxías que son máis caras, vale? Bueno, que sepades que exista, un pouco a forma que teñen, saber recoñecelas, pouco máis.